Ola, moi boas, que tal? Benvidos á penúltima xornada da Liga Giogueser Medialevo. Despois de unha semana de descanso, a última xornada 19 foi aí 2 semanas, o xoves pasado, non, o anterior, pois volvemos aquí para rematar, para xa na recta final, finalísima desta Liga que estamos facendo desde o mes de xaneiro. Anda por aí Ampefi, boa tarde Ampefi, a ver canto tempo ten dispoñible Ampefi, que ten aí a senda un poquinho apretada, así que non creo que vai a estar toda a xornada, pero o tempo que teña dispoñible. A ver se ten contrincante, que de momento tío ben o descanso, moito estrés de liga, exatamente, así que coincidiu ben esta semana de descanso. E se recuperamos forzas e xa vimos para o remate, esta xornada 20, ya do próximo xoves día 20 tamén, precisamente, 20 de xuño, que cando acabaremos a temporada desta liga, deste xogo noso. Anda por aquí tamén Celta Opinión GL, boa tarde, que tal, como andades? Benvidos, benvidas. Taco, por suposto, tamén, boa tarde, estou aquí no Burgo ata finais de mes, vacacións, mira, pois, a gozalas, que para eso está en Taco. Así que hoxe temos a Taco desde máis cerca, non está tan lonxe como é habitual. Témolo aí no Burgo, aí cerquiña da Coruña. Pois moi ben, como dicía, unha semana de descanso, estiven aí de viaxe na semana pasada, os xoves, así que era imposible facer xornada. E hoxe, hai unha hora aquí, quedei sen luz, e tamén pensei que a mellor tiñamos que suspendera, pero afortunadamente volveu a luz e podemos, se non a falla, podemos facer a xornada como tiñamos previsto. E empezamos, como sempre, mirando un pouco como está a clasificación. Agora, a esta altura, a clasificación, pois, cara, xa ten máis importancia porque xa quedan menos puntos para xogar. Con esta xornada ya seguinte, pois, evidentemente, as distancias que se poden aí producir xa son máis curtas, non? Ampefi, líder, 1.372 puntos. Pablo Rodríguez Vilas, 1.320. Vedes que aí entre primeiro e segundo hai 52 puntos de diferenza que, bueno, en unha xornada poden darse a opción de cambiar o liderado, porque non é unha distancia tampouco moi grande. Por aquí tamén saudamos tamén a Luz de Tea, boas, que tal? Benvida, unha vez máis, andamos por aquí a punto de empezar a xogar, se te animas, como sempre, pois benvida, e se queres quedar espectadora tamén, por suposto. Dicíamos, clasificación Taco en terceiro lugar, Dani Conde GZ, Sorse, Celta Opinión GL, que tamén anda por aquí, con eses 238 puntos, no sexto lugar da Liga, Pusquis Celta 175, Como Mola 96. Estes son os 8 primeiros, en total xa hai 23 xogadores que participaron en algunha partida ao longo de todas estas 19 xornadas de Liga. Pois imos ir a comezar. Xa case perdín un pouco o costume despois desta semana. E imos co mapa de inicio, o mapa co que imos arrancar a xornada de hoxe, que é un mapa de hotéis e paradores de turismo galego. Xa que estamos aquí no tempo de vacacións, como está Taco, que xa está aí gozando delas, pois podese facer tamén un mapa inmenso, evidentemente, da cantidade de establecementos de hostelería que hai en Galiza, sobre todo máis ben na costa, máis que no interior, pero tamén no interior. Empecé a facer un mapa con as 50 ubicacións, pero é un mapa que sí que se podería seguir editando e ampliando. Ese vai ser o mapa co que imos comezar esta 20ª xornada da Liga. Creo que está posto aquí. Vamos compartir aí a ligazón, aí tedes o código. Compartimos ligazón polo chat para que sexa máis fácil. Para que vayades entrando. A Pefi, Celta, Opinión GL, moi ben. Quen máis quere entrar, pois xa sabedes o fácil que é, nick, meter un nick, esa estaría, creo que a configuración un 20, se está todo como é a norma da Liga. Temos a Ampefi, Celta Opinión GL, non sei se hai alguén máis, de momento Pablo non anda por aí, non sei se chegará aí, Luz de Tea, moi ben, pois fantástico. Vamos poñer un pouquinho de música. Taco tamén entra, por suposto, que andaba por aí. Pablo non está. A ver, anda un poquinho liado, porque hai cousas por aí tamén do tema educativo. Compartimos oficio,
Imagino que a Avión anda por aí con algún asunto relacionado con avaos ou con cosas deste tipo. Creo que sacaron agora, publicaron as notas da avaliación. Xa é fin de semana unha vez máis. Bueno, dámoslle, e se ven Pablo, pois que segura na seguinte. Iniciamos aquí o xogo coa primeira ubicación. Vou a ser un poquinho de música, pero está un poquinho alta. Vale, pois eso, hotéis de distintas categorías. Hai hotéis de 5 estrelas, de 4, de 3 e algúns máis modestos aínda que esas 4 estrelas. E a ver onde están. Mercure Hotel. E hai un colexio ao lado. Podedes movermos, porque estamos na partida de inicio, como sempre, facémola con movimento, permitimos movimento. E tedes eses 80 segundos, como sempre, como norma desta liga, para marcar o sitio preciso, o sitio exacto deste hotel galego. E temos as 4 estrelas. O letreiro coa categoría do hotel. Luz de tea se marcou. Estamos nos últimos segundos para que marquedes os demais. E aí marcastes, atopastes aí, estábamos en Lugo, non é no centro de Lugo, pero bueno, estamos no casco urbano da cidade de Lugo. Ampefi, Celta, Opinión que ele aí atoparon o Mercure Lugo Centro, hotel de 4 estrelas nesta parte da cidade, como decíamos, o sur de Lugo. Celta, Opinión que ele, Ampefi 5K, Ludetea e Taco un poquinho menos, pero tamén moi próximos, porque marcastes en Lugo noutra parte da cidade. Moi ben, para empezar estivo moi ben. Imos ver o segundo hotel galego, hotel ou parador. Quizáis no mapa engadamos despois casas de turismo rural, hai algunha por aí. Casi mellor facer ao final un mapa xeral de establecementos da hostelería, hotéis ou casa de turismo rural, por facer un mapa ben amplo para que non se repitan moitos sitios se se volver a xogar outra vez. E aquí a ver onde estamos, hai un hotel aquí, tamén un hotel de 4 estrelas. Un hotel de 4 estrelas, por aí hai pistas. Nos hotéis urbanos, como é lóxico, máis fácil atopar pistas. Nos hotéis que este quedan no rural, pois hai que ter sorte de atopar o letreiro. Pero aquí probablemente atopedes tamén o lugar. Isto de Touba Taif é unha trampa, porque un busca o Touba Taif e, se non me equivoco, Touba Taif é Senegal. Touba Taif, non sei se a cidade chamase Touba ou Touba Taif. E a ver onde marcades, a ver se chegades ao sitio exacto. Eu coñezo ben o sitio porque a miña cidade, de feito, por aí vou bastantes veces, non ao hotel, pero a librería que hai ao lado, para min, sitio obrigado de visita cando vou a Ourense. Estamos en Ourense, na rúa Cardenal Quevedo, que é o nome tamén do hotel. Rúa Cardenal Quevedo, fostes pola zona, non marcastes no sitio na rúa exacta, pero sí que fostes pola parte, por esa zona, a zona un pouco do ensanche de Ourense. E aí está o Touba Taif e a librería que está pegadiño ao lado. Bueno, aquí non foi 5K, pero estades aí por un poquinho menos. Celta, Opinión que ele encabeza, Ampefi segundo, con pouca diferenza, 8 puntos de diferenza. Taco e Ludetea. Moi ben. Terceiro hotel. Con a nosa musiquiña xa tradicional da liga. Ui, este hotel, bueno, hai moi boas pistas, ademais, aínda que non houvese letreiros, pola ubicación, polo estilo tamén.
Temos aí as bandeiras oficiais: Europa, España, Galicia. Non respeta moito a toponimia, por non dicir nada, pero, bueno, aínda así é un hotel que creo que é relevante para nunha lista de hotéis galegos. Estas barandas teñen que ser moi antigas. Isto. O estacionamento é bastante grande tamén. Así que é un hotel grande, un edificio grande que está, pois eso, na Illa da Tosa, exactamente, na Illa da Tosa, concello do Grove, Eurostar Gran Hotel da Tosa. Aquí hai máis hotéis, non é únicamente o que hai. Dille onde non era, na de antes. Dices onde non era aquí, da anterior. Foches aí as CIES. Era aí sí, na Tosa. Eu digo, como hai varios por aquí, ¿no? Este creo que é o máis antigo, debe ser ese, pero hai outros por la zona. Bueno, vou decir da Illa da Tosa. Pois curiosamente hai un empate. Celta Piñonguel e Ampefi empatados na terceira rolda. Empate a puntos. Mira que difícil aquí empatar, non? Pero empate. A ver como se resolven as dúas últimas roldas desta partida. Aquí estamos precisamente eso, nun hotel, pero xa non é un hotel urbano. Aquí que hotel será este? A verdade que o edificio é chamativo, chama a atención. Un sitio bastante apartado. Bueno, ainda é bastante grande o estacionamento, non me dera conta. Teñen aquí pista de tenis. Isto non sei... na porta de ida de unha casa, estaba aí confundido. Bueno, é un edificio que parece aí restaurado, pero non é un edificio pequeno, se non é un pazo... Bueno, interesante. Eu non coñecía este hotel, bueno, moitos dos hotéis que aparecen no mapa non os coñecía, fun buscando en listas de hotéis destacados, hotéis con certa historia, e un deles foi este. A ver se sodes capaces, a ver se fostes capaces de descubrir un hotel que non está aí nunha zona moi fácil de atopar, quizáis. Está cerca de Santiago, pero non é Santiago. Estábamos na Casa Bidnik. Casa Bidnik, que a mí me chamou a atención por nome. Claro, os Bidnik son aqueles escritores da xeración dos anos 50 de Kerouac, Ginsberg, Corso, todos estes autores desa época dos anos, xa digo, anos 50, que eran un pouco rebeldía, non? A rebeldía daqueles anos. Eses eran os Bidnik, non sei se ten que ver algo a decoración interna da casa, pero estábamos aí, un pouco máis ao sur del Estedo, na estrada que vai de Ourense a Santiago, na 525. Así que non foi fácil, como ves, fostes a outros sitios, e o máis próximo foi Celta Pironguele, que aproveita ese, e que non marcou exacto no sitio, pois marcou moi cerca, así que ten todas as de gañar nesta primeira partida. Celta Pironguele primeiro, Ampefi, Taco e Ludetea. Imos ver o último hotel. O último hotel, grande tamén, e tamén identificable 100%. Xa digo, de momento creo que son 50 hotéis que ten o mapa. Este é un hotel ben grande. Aquí non sei cantas habitacións habrá, pero aparte como ten varios edificios, debe ser un dos hotéis máis grandes da zona.
E agora aí vendo eses hotéis, o sol da foto esta, que estamos a 13 de xuño, pois como decimos, xa vai cheirando, xa se vai cheirando o verán. De feito, a próxima xornada será xusto antes de empezar o verán. Parece un pouco increíble porque empezamos xusto no inverno. Aí fomos semana a semana tras semana, salvo unha de descanso, pois estas 20 xornadas imos faceros. E aí temos falando de 20 e temos aí o 21, que será a xornada final. Estábamos na illa de Samil, Vigo, é un hotel que está aí pues, frente, diante xusto da praia, non? Ática 21 Vigo, hotel de 4 estrelas, hotel tamén está cerca un museo Verbo, a Casa das Palabras. Nada, pois Lúdete, non te preocupes, tamén vale para aprender para outra. Non importa. Marcaches, fuches a Coruña, non? De Vigo fuches a Coruña. Bueno, podía ser tamén. O Hotel Así tamén podía ser, unha cidade ou Vigo Coruña. Vale, moi ben, pois Celta Opinión GL queda de primeiro, leva os 20 puntos, e imos sumar os puntos que tiña, xa son 258. 10 puntos para Ampefi, fan 1382, 5 para Taco, 654, e un punto para Ludetea, tiñas un punto, e agora tes aquí 2 puntos Ludetea. Moi repartido foi o mapa, a que sí, foi aí variado. Bueno, un mapa, a ver que é curioso que non o pensara facer antes, porque realmente era bastante evidente que se podía facer un mapa tamén, igual, fixémolo de farmacias e de cousas máis raras, e de campings e de praias, pois bueno, un de hotéis, pois tamén factible. Moi ben, temos aí a Celta Opinión GL, precisamente como foi o ganador da primeira partida, pois tocalle a Celta Opinión GL decidir mapa. O mapa que queira el. Os meus puntiños que eles ven. Moi ben. Os 2 puntiños de Ludetea tan valiosos como os 1382 de Ampefi, que vai de cabeza, en cabeza, vai de líder. Que queres? Se queres comparto aquí o spinner. Ya podes ver aí campos de fútbol, provincia de Pontevedra, estacións galegas, provincia de Lugo, faros, prazas, cantigas galegas, casas en Europa, cines e teatros. Hai o de toda Galiza tamén, que é o que pide Ampefi sempre, cando gaña aí da primeira. Pontes, escolas, bares, calquera deles. Tamén temos o das 7 cidades galegas, únicamente ubicacións urbanas nesas 7 cidades. Campos de fútbol. Pois veña, damos a campos de fútbol, que ainda hai tempo que non xogamos. Así que imos co campos de fútbol galegos de distintas categorías. Vale, cambiamos aquí de mapa. Imos o de campos galegos. A ver se sai balaídos. Agora sairá campos galegos. Campos de fútbol. Campos de fútbol galegos, así é. Vale. Campos... Nunca fixera isto que a responsabilidade. Nunca gañaras aí a primeira. Estou de volta a límites co internet co móvil. Claro, xogar co móvil, claro, ten máis mérito realmente, porque é máis complicado. Marcar no móvil, na pantalla do móvil, por moi grande que sexa, sempre é máis difícil, non? Pero bueno, podes xogar tamén co móvil. Vale. Campos de fútbol, entón, pois dámoslle partida, segunda partida da xornada, campos de fútbol galegos. Iniciamos xogo. A ver que campos aparecen. Campos galegos. Estadio Municipal Monte da Vila. Monte da Vila. Aí está o campo de fútbol. Estadio Municipal. Prohibido animais. Excepto cans lazarillos. Prohibido animais, pois bueno, non é por nada, pero a veces nos campos pois entran peores que animais. E tamén prohibido patinetes. Por aí hai pistas, así que podedes saber que sitio é facilmente, creo. Non sei que categoría está este equipo agora mesmo. Tiña que vir, hai algúns
tuiteiros, twitcheiros que son de aquí deste sitio. Podían explicar eles en que categoría está o equipo actualmente. Había que invitar a algún que coñecemos todos. De feito, hai algún por aquí na clasificación que é deste lugar, pero non anda por aí no chat. Bueno, Monte da Vila é o campo de fútbol do Grove. Segunda regional, pode ser. Sí, e estivo moi máis arriba, aí saen bastantes anos, non? Segunda regional, a mí pareceme, claro, para o Grove podía estar un pouco máis arriba, non? Tampouco que o Grove se aí a urbe máis grande do mundo, pero chama a atención. Aquí temos o campo de fútbol Monte da Vila, claro, porque aí, sabedes, o Grove aí no medio é un poquinho máis elevado, é monte realmente. Ampefi marcou aí máis cerca, en Meloso, máis ou menos, bueno, moi próximo ao campo. Centro Opinión Guele, vale, marcaste máis cerca, non o mira. Moi ben, xusto aí diante da porta do campo do Grove. Ampefi Taco, moi ben. Terceira regional, pois mira, ainda nin siquiera segunda, terceira regional. Si, ainda vin outro día algo do equipo, non sei onde vin algo. Está en terceira regional, pois eu creo que chegou a estar preferente, quizáis preferente. Ou non sei se máis arriba que preferente, bueno, non sei. Está Llanos. E aquí temos outro campo, pero parece de herba artificial, non? Outro campo que hai por aquí. As Cercas, campo das Cercas. Ampefe marcou rápido no sitio. O campo das Cercas. Neste xogo meu fillo di aí, Ampefe, bueno, mira. Pois entón isto tamén un coñece campos, e tes que facer aí de taxista, non? De levar os fillos aos partidos, pois entón seguro tamén coñeces. Tes a pantalla negra, actualiza, Taco, dalle aí a recarga a página e funciona, refresca e funcionará. Que día por el DTA? Sabiño del día, me teño que marchar, marico. Bueno, pois se podes volver despois é fantástico, vale. Benvida e grazas por pasar por aquí. Vale, pois onde era isto? Que isto sí, xa tampouco teño localizado eu. É Gondomar, é campo de Gondomar. É o campo do Gondomar. Moi ben, campo das Cercas. Así que tamén estamos aí na zona de Vigo, que Ampefi coñece moi ben. Certa Opinión Guele en cabeza, Ampefi segundo, Taco terceiro. Vale, tamén marcaste os dous cerquiña, por iso estades os dous aí en rivalidade, aí xusto na rotonda e aos poucos metros Celta Opinión Guele. Taco un pouquinho máis longe. Moi boa, Susanama, que tal? Boa tarde. Benvido. Como andamos? Como vai a cousa? Como estamos? Nós estamos aquí buscando campos de fútbol como a este, que, en fin, non sei se será fácil que a xente que está aquí xogando adiviñe onde estamos. Estou vendo así os letreros, parece a bandeira de Inglaterra, parece a bandeira inglesa. Estas cruces así vermellas. Xa digo, hai campos de todas as categorías. Este campo, aínda así, ten aquí unha boa grada. Rampa de acceso. Grada por aí cuberta. A súa zona aí de palco, cabina, bueno, a ver. Campo do Cuntis pode ser. Eu diría que non. De Cuntis, porque o de Cuntis coñezo ben porque paso por aí moitas veces. Eu, campo de Cuntis, non debe ser, no campo de Cuntis xa te digo eu que non é. Non sei cal é, a verdade que non sei cal é. O campo de Cuntis está ao lado da estrada que fai Vila García, Caldas, Cuntis, Estrada, Silleda, por aí. Que campo este? Campo de fútbol de Castro, Ribeiras de Lea. Non era fácil este campo de aquí. Campo de fútbol do Club Deportivo Castro. Castro de Ribeiras do Lea.
Ampefi marcou en Castro de Rei. Bueno, fostes os dous ou a Castro de Rei. Algo de Castro topastes, quizáis, levouvos a ir a Castro de Rei. Así que estades aí igualados tamén na deducción. Celta Pinonguele cabeza por pouquiño e Ampefi segundo. Está moi entretido, moi igualado. Imos co cuarto estadio. Campo, estadio, campiño, campeiro. Bueno, temos aquí o Celta, campo do Celta. Esta será fácil. Club de Fútbol Celta. Que opinas do novo carné celtista? Pois mira, que collín o carné. Eu, estando aquí en Vilagarcía, non que este moi lonxe, pero a veces é un poquinho complicado ir a Balaídos. Por tema de fillo, horario, evidentemente toda a semana prácticamente imposible. Cando vou a Balaídos é cando hai un partido sábado pola tarde, ás 2 da tarde, por exemplo, que é un horario un pouco malo, pero tendo un fillo, tendo que desplazarse desde aquí, pois é cómodo. Esa digo, saquei o carné porque pareceme que está bastante ben, unha boa idea, a ver como responde. Xa venderon 1.200 en 2 días, parece increíble, non? Unha cousa que podían facela hai moitísimo tempo, pero como se di sempre, non? Por lo menos, de que chegue tarde, que chegue. Así que, bueno, parece unha iniciativa fantástica. Celta de Barreiros, Lugo. Así que temos outro Celta. A ver este Celta. É unha pena que marchara Luz de Tea, porque se non me equivoco, Luz de Tea é de aquí, de Barreiros. Xusto marchou e ela ou vive ou incluso ela é aí, nacida aí en San Cosme de Barreiros. Así que xusto cando marcha a Luz de Tea é cando aparece o campo de fútbol de San Cosme. Era aí no campo, fostes aquí... claro, non aparecía fácil o campo, non? Porque aparece campo de fútbol do Cascabeiro, que non pon nada de Celta, así que fostes máis ou menos a zona de Barreiros e por aí marcastes. Aquí aproveitou Ampefi para ponerse en cabeza porque está máis cerquiña que o que marcou o Celta Pinonguele. E por aquí Celta Opinión, do tema do carné. Opino igual, tamén se son do Salnés se venme bastante ben. Ademais, o de ter a opción de coller a entrada de visitante, sí, tamén, sí, porque ofrece varias cousas, non é únicamente o carné, sino que hai algunhas vantaxes. Incluso o tema da prioridade para unha alta, para a temporada seguinte, para a 25-26, bueno, está bastante ben. Pensaron ben, tiveron unha boa idea. Están tendo boas ideas últimamente que hai que recoñecelo e valoralo. E a última rolda, a ver se Ampefi mantén a cabeza ou o Celta Pinonguele adianta. Fundado en 1958. Aquí temos Estadio Municipal. Parece o escudo do Atlético de Madrid, pero non é. Unhas cantas veces entrei por esta porta de neno, ahora xa hai moitísimos anos que non entro por aquí. Pero partidos entrabas por aquí, sí, por esta porta. Depois dabas por aquí a volta e va a grada do outro lado. E aquí está un campo que, en fin, están tratando de remodelar, creo, ou facer un campo novo incluso, porque o campo, evidentemente, para a categoría na que está actualmente, vai un pouquiño sustiño de espazo e de todo. A ver se atopades o sitio. Fútbol de Lama, sí, exactamente. É unha lameira moitas veces. Pero bueno, está na primeira ref. Está na primeira federación. E a primeira federación máis fixo unha temporada moi boa, non? Estamos no Carballiño, o campo de Espiñedo, o campo de Arenteiro, que está nesta parte. Celta Pinonguele atopou aí o estadio de Espiñedo. Se te aproximabas, vías aí o letreiro. Así que aproveitou aí Celta Pinonguele para poñerse de primeiro xusto na última. Así que outra vez Celta suma 20 puntos máis, 278. Moi ben, Ampefi 10, 1392, e Taco 5, 659. Así que acabamos aí no estadio de Espiñedo, o campo do
Arenteiro. Digo que foi moitas veces porque o Ourense Arenteiro era un derbi, era o derbi provincial. Era un derbi, un partido de bastante pique, de rivalidade. Ese sí que era un partido de rivalidade. O antigo Ourense, o desaparecido Club Deportivo Ourense. Unhas veces coincidíamos na mesma categoría. Vale, pois imos a roda, imos ver cal é o mapa que imos xogar o partido, a partida das difíciles. Marchou o Estador hoxe, certo? Sí, é que aquí vai haber moito movimento, porque agora coa subida do Ponte Ourense, hai dos equipos de Ourense na mesma categoría, e a ver, porque claro, Ourense non dá para tanta cousa. Entón vai haber aquí, hai moito debate a ver que vai pasar cos equipos, cal dos dous equipos vai facer mellor plantilla. En fin, vai ser aí nos debates futbolísticos ourensáns, que están un pouquiño queimados. Estamos todos un pouquiño queimados, co fútbol en Ourense, xa dá para falar, daría para facer un programa inteiro ou unha tempada inteira de programas. Pazos galegos, pois imos co Pazos galegos, imos buscar o mapa de Pazos galegos, imos xogar a de non moverse, a dos 40 puntos, con Pazos galegos. Así que configuración, quitamos o de movimento, vista e zoom, damos a convidar se hai alguén que quere xogar que non estaba antes. Había por aí tamén xente en YouTube, alguén por aí aparecía en YouTube. Día Taco, eu merquei unha camiseta do Depor con o nome Taco por detrás, mira. Pero a nova, sacaron unha camiseta nova do Deportivo ou a anterior? Se sacaron camiseta tamén. Non estiven aí moi pendente, verdad? Non sei se... Creo que tamén do Deportivo tamén andan con moitos movimentos aí controvertidos. Xa sabedes, se me vedes por aí. Perfecto, eso. Se vemos unha camiseta do Deportivo que pon Taco, xa identificamos perfectamente o propietario da... Moi ben, temos por aí a Nilco. Pois Nilco, benvido. Pazos galegos, lembrade, foto fixa dun pazo galego, e a mellor sodes expertos en heráldica, pois a mellor sabedes onde... Pois eso, tacos, imos ter controlado, se verán, vemos alguén que pon Taco deportivo, e a celobranca de toda a vida, o sea, a clásica de toda a vida. Aquí en Vilagarcía hai unha peña bastante importante de deportivistas. Ali en Carril teñen a súa sede. Paso por ali moitas veces, ainda puxen algunha vez algún tuit así un pouco en plan de cachondeo, sair do restaurante, porque ao lado hai un restaurante que vou moitas veces, aí en Carril, gusta moito ir, e a veces digo, bueno, vamos tomar un café, claro, pero xusto ao lado é a peña deportivista con bandeira deportivo, e poño algo así, bueno, a ver, imos ter que buscar outro café que aquí a mellor non somos ben recibidos, en plan un pouco de cachondeo. Bueno, aquí, sabedes, mapa forma complicada. Non sei se por este imaxe sodes capaces de identificar este pazo en que lugar está. Difícil. Teño unha alumna tamén que é do Deportivo, a veces vacilámonos, ela vacilame a min e eu a ela. Facemos aí broma. Unha deportivista e un profe celtista. A Poro do Caramiñal, pois estamos aquí na Reda Rousa. A Poro do Caramiñal. Que pazo é este? Péfil, se coñecei o pazo, un pazo, caramba. Pazo de Aguiar. Pois chapó para Ampefi, porque aí non sei se se apreciaba algunha pista de algún letrero, pero eu non vi ninguna. Moi ben. A Poro do Caramiñal, aquí no Barbanza, xusto ao outro lado onde estou eu estou aquí, pois a Pora do outro lado. Así que Ampefi 5K, facer un 5K nun de non moverse ten mérito, Taco, Nico, Celta opinión que ele. Colla vantaxe para eses 40 puntos que quere lograr Ampefi. Non había letreiro, coñecíalo. Bueno, pues a mí tampouco parece que hubiera letreiro, así que, pues eso, ten máis mérito aínda. Coñecías o pazo de Aguiar na Pobra do Caramiñal. E aquí sí que hai letreiro. Non sei... Sí, apreciase algo aí. Hai letreiro, e aí temos na parte de abaixo, aí ao fondo, o pazo. Está nunha zona moi bonita.
como moitos mapas tamén, e aquí ao final poden coincidir. Unha ubicación pode valer para pazos, para hotéis, porque se ponse a mirar os pazos galegos, moitísimos deles están usados úsanse como hotéis, non? A maneira tamén de que se xa rendible, supoño, o seu mantemento e a súa conservación. Este non saíra, pois si, eu creo que si, ten razón, Pecio. Este saiu. Este saiu a vez que estreamos, o día que estreamos este mapa, que non sei que xornada foi, creo que sí que saíra. Quéreme soar. Pazo do Bendoiro, aparecía por aí, sí, Pazo do Bendoiro, sí, ahora que eu penso, paso moitas veces por aquí ao lado, sempre ves o letreiro de Pazo de Bendoiro. Estamos aquí en Lalín, Concello de Lalín, por aquí paso con moita frecuencia. Nunca cheguei a ver o Pazo a baixar aquí, pero por aquí diante moitas veces, así que ahora que sai sí que me dou conta. Lalín, o centro xeográfico da nosa comunidade autónoma galega. Ampefi encabeza aí Celta Opinión Taco. Ampefi con moita vantaxe nesta partida de non moverse, a que non se poden mover. Pois aquí temos outra foto fixa na que vemos pois unha cancela, o pazo que está aí pegado a unha estrada. A estrada, non é unha estrada pequena, porque se a foto está feita desde aquí, aínda debe haber aquí outro carril, así que, en fin, a estrada grande, máis ou menos grande, coa súa beira rúa. E que pazo pode ser? Ou que zona pode ser? Por certo, os adianto tamén que íamos estar na maratón da Lobeira Today o día 6 de xullo. Fran da Lobeira, que é unha cousa, o que falla é increíble. Vai estar aí 24 horas seguidas facendo directo. E ese sábado, creo que é sábado, día 6 de xullo, entre as 10 e as 11, imos facer tamén un GeoGuessr para quen queira participar. Así que anunciarémolo polas redes, moverémolo, pois si andades por aí. Mandaches aí un triple, Ampefi, sí. Ampefi triple. Era Pazo de Casa Grande. Pazo de Casa Grande, Pobra de Sanxiao. Estamos aquí na provincia de Lugo. Marcastes aí, mira, é curioso, porque fostes tanto Celta Piranguele como Ampefi tirando máis ou menos por la nova zona. Pero era Lugo. Aquí sí que Taco foi o que máis se aproximou neste caso. Ampefi, Celta Piranguele, Taco, Nico. Quedan dous pazos máis. Pero, bueno, Ampefi leva moita vantaxe. Vale, bueno, está aí un dron. Aquí sí que creo que é un pazo que é identificable. Pois en o centro de Galicia para non arriscarme, exactamente. Sí, que esa é unha táctica boa, non? Unha táctica defensiva, non? De GeoGuessr. Cando tes puntos suficientes, buscas aí non perder. A estrategia, non? Por lo menos sumas. E ademais, pois a mellor ten aspecto incluso de ser do centro de Galicia, así que con esta foto sí que vemos o pazo ben desde aquí arriba. Pois como vos adiantaba, o día 6 de xullo estaremos facendo aí un GeoGuessr. Quizás facemos un GeoGuessr un pouco diferente. Estamos pensando que facer nesas de 10 da noite a 11 da noite na canle de Fran da Lobeira, a Lobeira Today, maratón, terceira maratón xa que fai. Ten moitísimo mérito porque estar máis de 24 horas seguidas facendo directo, con entrevistas e con de todo, bueno, increíble, o que fai Fran é único.
Pazo de Meirás, non? Era Pazo de Meirás, se me confundo, non? Pazo de Meirás que está por aquí. Eso é, Pazo de Meirás, bueno, toda a historia do Pazo de Meirás, a familia Franco, do intento da recuperación do pazo, bueno, xa sabedes de que trata. Así que é un pazo que está nos medios de comunicación nos últimos anos con moita frecuencia, saímos. Postes un pouco pola zona, aquí a Celta Opinión que ele, máis cerca que Ampefi, Taco, postes por aí, saltoume aquí a Ampefi, líder, se queda unha máis, Celta Opinión que ele, Taco e Nico. Imos co último pazo. Tarda un poquinho en cargar porque é unha imaxe de moita destas de calidade, tipo esfera, fotoesfera. Non podo mover, iba a movela eu, pero non se pode mover. Este pazo, que bonito, bonito lugar, pero onde rayos está isto? Onde pode estar isto? Pois imos ver, a ver se adiviñades. Non sei se polas ventás, polas cores das plantas, por estar algunha vez ali, de visita. Hai unha mesa aí no medio do xardín, unha mesa con dúas cadeiras. A verdade que hai sitios en Galicia que son increíbles, non? A cantidad de cousas que hai de patrimonio que non coñecemos ou que nunca estivemos. En fin. Este é un hotel, había visto para ir. Ah, mira. E hotel tamén. Entón, valerianos para un mapa de hotéis, non? E hotel está na provincia de Ourense, bueno, está cerquiña de Ourense, por certo. Ventraces, Pazo de Ventraces, sí. Mira, soame, claro, centro de Ourense, Ventraces, Pazo de Ventraces, pero nunca estiven aquí. Pazo de Ventraces, moi ben. Isto é entre Barbadás, a Merca, Celanova, na estrada de Celanova. Marcantes por aí, por a zona de Ourense, sur de Ourense. Moi ben. Pazo de Ventraces. Ampefi, Celta Opinión Guele, Taco, Nico. Eses son os a clasificación final desta partida. Sumamos eses 40 puntos para Ampefi. Son 1432. Celta Opinión Guele, 20 puntos. 298. 10 puntos para Taco, 669. E Nico, que non sei se é un Nico que coñezo eu, pode ser, 2 puntos. Coñezo algúns Nicos, teño por aí algúns Nicos que non me extrañaría nada que fose o Nico que eu estou pensando. Moi ben. Hola, ben, eres o Nico que estou pensando ou non? Seguramente sí. Imos a roda. Onde temos a rodiña? A ver, roda. Vale, Río Miño. Imos co do Río Miño. O Río Miño, vale, temos por aquí. Xa sabedes, ubicacións que están no Río Miño, tanto no lado galego ou pode tamén ser no lado de Portugal. Así que buscamos Miño. Aquí está, cambiamos a configuración para poder moverse. Tempo de rodadas hasta posto. Vale, pois teño aquí que estou compartindo a pestana, que non é compartir esta pestana. Son unha ronda desta en marcha, a ver se volto para o Battle. Moi ben, pois perfecto. Aquí estaremos, xa sabes, o Battle máis ou menos eso, ás 9:20, 20 e pouco, pois estaremos aí facendo o Battle Royale para acabar a xornada. Arrancamos xa digo, ubicacións na ribeira do Miño. Do Río Miño. 300 kilómetros de río. 300 kilómetros de río. Aquí temos o
Río Miño. O Río Miño, pero onde? Ampefi tiña clarísimo. Clarísimo. Estive tamén pensando, agora a liga xa está acabada, facer a mellor unha partida que fose unha partida rápida, que en lugar de dar 80 segundos, dar menos tempo. Claro, yo que permite a configuración moitísimas posibilidades, non? Non sei, se facemos outra liga, pois quizás podemos innovar un pouquiño. No verán, pensámoslo. Temos de deixar o verán aí polo medio para pensar se facemos algo semellante ou xa iremos vendo. A ver se descubrides en que sitio estamos. Pues estamos en Ourense, xa, o río Miño pasando Ourense. E aquí o que é Outariz, onde están as termas de Outariz. O que se ve, estamos aquí na ponte, moi ben, marcastes aí na ponte, e o que se ve a pasarela de Outariz. Así que Taco Ampefi, Taco un poquinho máis cerca pola ponte, por marcar na ponte. E iso se permite a Taco por 8 puntos poñerse primeiro. Ampefi, Celta Opinión GL, Nico. Vale, seguinte lugar próximo ao Río Miño. Próximo Río Miño. E onde está o río? Ah, está aquí, detrás, non? Claro, que aquí hai balneario, entón, bueno, o río, ainda que non se ve moi ben, pois hai boas pistas. Que está o río, está aí detrás. Como dicíamos, ubicacións próximas, a mellor non é xusto o pé do río, pero sí que está aí, detrás destas casas. Bueno, é un edificio aí histórico, este balneario. Temos aquí a vía do tren, estación. Vale, temos aquí outro destes lugares que permitiría incorporarse en varios mapas dos que fixemos, non? Estou tratando de mirar por aquí, bueno, gustame moito ver estas casas así. Isto parece como a escola onde eu fun en Ourense, a miña escola tiña un pouco este aspecto, con estas ventas así, con eses arcos. Vale, bueno, pois podíase atopala, non? Caldelas, estamos aquí, Salceda de Caselas, Caldelas. Caldera, bueno, Balneario Caldera, exactamente, pero Salceda de Caselas, aquí pegadiño o Río Miño, estación de Calderas de Tui. Caldera de Tui, que é o nome da estación, Calderas de Tui. E aí tamén está o balneario de Caldelas, que tamén é un hotel, así que temos estación, balneario e río pegadiño. Moi ben. Ampefi en cabeza, Celta Opinión GL, Taco, Nico. Imos ver a terceira ubicación, a ver se é no curso alto do río, no medio, no... Pues mira, outra ubicación tamén chamativa, tamén importante, interesante, porque este é un lugar, como vedes, peculiar. E estamos no río Miño, pero a que altura están estas bellas construccións, que non sei moi ben de que época son. Xa temos falado algunhas veces aquí de un libro, O río Miño, de Jesús Fraga, que seguramente falará deste lugar concreto, porque vai facendo ese percorrido inteiro desde o principio ao final e vai separando nos lugares que teñen algo de historia, de interese. E este será un deles. Eu non recordo moi ben onde estamos, ainda que a zona creo que sí. Nico se marcou. Dez segundos para marcar. Pues
Estamos aí cerca de Belesar, por aí debe ser. Castro Candaz, chamase o sitio. Castro Candaz. Estas curvas están metidos que falla aquí o río, nesta altura. Claro, Belesar un poquinho máis ao sur, non? Sí. Por certa opinión que ele, Malacaches aí moi próximo. Encoro de Belesar, sí, un poquinho antes de chegar ao encoro de Belesar. Estamos aí nesa parte do río Miño, antes de unirse co Sil, como sabedes, nos Peares, onde se xuntan os dous. Así que, certa opinión que ele encabeza Ampefi, Taco, Nico. Non sei se Ampefi creo que dicía aí que se acababa a ronda, que marchaba. Moi ben. Penúltimo lugar do río Miño. Está en negro porque tarda un poquinho en cargar. Esta imaxe tamén é unha imaxe espectacular. Imagínome que algo non moi retocada, porque estas cores están un poquinho intensas demais. Pero desde esta altura podes hasta apreciar a forma do curso do río. Esta curva. Claro que aquí este verdor, non sei eu. Demasiado verde, non vos parece? Demasiado verde o río. A ver, a foto é bonita. A foto Marte está aí desde a altura. Unha foto con moita definición, está moi ben. Aí está o río. O río Miño, eu nací moi cerquiña do río, a poucos metros do río, así que, como digo a veces por aquí, son miñoto. Naces en Ourense, máis cerca do río, pois, do Miño. Era aquí esta curva que chama curva, non é a curva esta famosa que ten curva do fin do mundo ou algo así, non? Esta debe ser outra. Que aí, claro, esta parte ten bastantes fai aquí bastantes eses, vai facendo o río nesta altura. Mirador de Aldosende. Era Mirador de Aldosende, entre Portomarín, Sabadelle. Parecemos que era máis do sur, non? Máis ao sur, pero era un poquinho máis ao norte. Moi ben. Non foi fácil esta. Última imaxe do... Esta é moi curiosa, porque aparece aí unha escultura dun home cargando aí cun saco. Podes imaginar que está celebrando, recordando, homenaxeando un poquinho homenaxe histórico a algo que pasaba aquí no río Miño. Bueno, é unha foto feita por aquí por un señor que o seu Pablo Selfie. Bueno, aquí o curioso está claro que esta escultura, non? A escultura dun home cargando con un saco. E o río está por aquí abaixo, ainda non se ve moi ben, pero está por allá abaixo. Pareceme curiosa esta ubicación cando estive facendo o mapa, porque aínda que non hai unha vista nin moi nítida, nin unha vista do río como moi interesante, sí que parece interesante o da escultura, non? Pois estamos, se non é Portugal, si estamos aquí en Portugal, realmente, a parte de Portugal. O rosto celta do men verde. Isto, según estive mirando, é un pouco unha homenaxe ao... Homenaxe. Quizás a palabra non é máis aceitada para isto. Por o tema do contrabando, non? Dos contrabandistas, de a maneira que foi a única maneira naquele tempo que podían sobrevivir ante a falta de medicinas, de alimentos, de todo, non? E nesta época, neste lugar, pois, o contrabando que había dun lado ao outro da raya, pois tiña que ser increíble. Así que en Portugal fixeron ese recordatorio dos contrabandistas, non? Do contrabando entre España e Portugal na época de Franco. Bueno, marcastes aí, buscaste no río, pero máis no norte. Moi ben, xogo rematado, Celta Opinión GL, 20 puntos para Celta Opinión GL.
318. 10 puntos para Ampefi, 10, 1442, 5 para Taco, 674 e un punto para Nico, 3 puntos en total. Moi ben, pusimos a roda de mapas, cando van ser as 9. Provincia de Pontevedra, pois seguimos coa provincia de Pontevedra, lugares únicamente da provincia de Pontevedra. Provincia de Pontevedra, continuamos, cambiamos aquí o... Moi ben, Celta, opinión que ele, vas a alentar o Sporting. Bueno, a ver, se hai derbi despois, se hai derbi Sporting Oviedo tamén vai ser tremendo, polo morbo casi, non? Pero está ben, entre Sporting e Español eu tamén tiraría por Sporting sin lugar a dúbida. Nada, pois grazas, Celta, grazas por esas palabras. Estamos aquí xa rematando esta aventura. Moi ben, se volves a próxima semana, pois xa sabes onde estamos, aquí, os xoves 20, entre as 8 e 9:30, andaremos por aquí acabando a Liga. Se ves, fantástico. Mapa, decíamos, provincia de Pontevedra. Provincia de Pontevedra. Provincia de Pontevedra, que hai outro tamén por aí. Provincia de Pontevedra. Imos ver que lugares aparecen. Miramos, a ver que sitios son. Que sitios son estes? Hotmail.es. Non dá, mira, Hotmail, cuidado, Hotmail. Ainda me acordo eu da miña, do meu correo electrónico de Hotmail. Que bellos somos. E ainda me acordo de algúns máis antigos que Hotmail. Acórdome de cando era Telefónica, que non era Movistar, e había aquelo de Teleline. Teleline.es. Acórdome de cando non había nin tarifa plana. En fin, son moitos anos de aventuras. E que sitio será este? Porque, bueno, se a pista esa era boa, pois quizáis sí, pero... Que sitio da provincia de Pontevedra é este? Nico xa marcou. A ver, é unha vila non moi grande, pero tampouco é así pequeniña. Unha vila ten o seu... Sí, pois era un pouco... Non era unha pista mala, era Gondomar, non? O que aparecía aí no... Moi ben, Gondomar. Moi ben, Nico. 4.977 puntos. Atopaches aí Gondomar, que é na zona de Vigo. Un pouco máis ao sur de Vigo. Eu traballei de profe aquí en Tomiño. Cando acababa de traballar, o venres, collía o coche e facía isto, Gondomar, Vigo, Ponte de Rande e viña a Vilagarcía. Era o que facía, así que pasaba por aí cerquiña, dese sitio. Moi ben, Gondomar, que xa saiu antes e agora volve a sair. E isto, Café Bar Alameda, provincia de Pontevedra, pode ser Vilagarcía, pode ser Vigo, pode ser outro sitio calquera que ningún dos que dixemos. Creo que xa sei onde é. Sí, sei por isto, porque esa torre é bastante chamativo que en unha localidade como esta, que non é moi grande, pois teñan aquí un edificio grandioso realmente. Chama a atención. Así que seguramente moita xente coñecerá este lugar por ese edificio, porque ademais é o concello. Provincia de Pontevedra, Gondomar, e agora temos, non o digo para non influir aí no xogo. Escribo, pero non o digo.
A ver onde é isto. A Estrada. Pois estamos na Estrada. Ese edificio que viades aí era o Concello da Estrada. Aquí, Concello da Estrada. Este. Así que a Estrada, que nos tempos foi un concello tamén moi importante, un concello moi grande, moi extenso, e hai 100 anos era un dos concellos máis poboados de Galicia, curiosamente. Así que tiña moitísima importancia. Fostes aquí a Vilagarcía, Santiago, movestevos por aí. Vale, ni con cabeza porque na primeira fixo moi ben, así que leva esa distancia grande con respecto a Taco. Rondada 3, provincia de Pontevedra, non esquezades, non vayades a Santiago, quedada na provincia de Pontevedra. E isto na provincia de Pontevedra, bueno, isto é coñecido, non? Isto quizáis sí. Que vemos por aquí. Tamén campo de fútbol hai aquí, hai campo de fútbol e hai un areal inmenso por aquí. Bueno, xa sabedes quizás que praia será esta, non? Praia, provincia de Pontevedra, Praia Grande, perigoso tamén, hai que ter cuidado. Mira, aí hai veleiros por aí, ou xente facendo windsurf, mellor dito, máis que veleiros. E aí temos tamén os letreiros, por se acaso temos dúbidas de onde pode ser. Era a Praia da Lanzada. Fostes aí Porto Novo, bueno, podía ser Porto Novo. Taco marcou aí máis ben no principio da praia. Que a Praia da Lanzada, non sei se sabedes, a Praia da Lanzada unha parte pertence ao Concello de Sanxenxo, a parte do sur da praia, e a parte norte da praia, non sei se a metade, máis ou menos, pertence ao Concello do Grove. Aí Grove e Sanxenxo, hai unha rivalidade grande tamén entre eles, entre os do Grove e os do Sanxenxo. A praia é compartida. E despois por aquí tamén hai máis praias, San Vicente, bueno, é un sitio moi bonito. Nico, Taco. Así que como está na partida. Cuarta ubicación pontevedresa. Cuarta ubicación de Pontevedra, da provincia. Hai gasolinera e hai unha chea de casas por aí. Non sabías o da Praia da Lanzada? Sí, pois aí está aí compartida entre Sanxenxo e o Grove. Depende a que parte vas, pois é Sanxenxo ou é Grove. Claro, seguramente se vas ali, moitos de Sanxenxo dirán que é de Sanxenxo, e os de Grove dirán que é do Grove, porque fan así un pouco de imperialismo. Nada que non suceda en outras partes de Galiza, non? Eu acordome moitas veces de cando iba a Corcubión, entre Corcubión e Cee tamén había un pouco as mesmas movidas. E aquí en Vilagarcía, bueno, é un pouco diferente, pero Carril, Vilagarcía, ainda hai un pouco tamén de rivalidade a veces, non? Ainda que xa pertencen ao mesmo concello, a veces hai un pouco así de manos de Carril, Vilagarcía, cousas habituales. Estamos en Vigo, barrio de Lavadores. Barrio de Lavadores. Claro, aquí en Vigo, que é unha cidade tamén aquí con moitísimas rúas estreitas por estas partes, non é moi fácil tamén marcar o sitio, pero sí que teña un pouco aspecto de Vigo, non? Desta parte de Vigo. Fostes máis hacia Pontevedra, Ponte Caldelas, por aquí, pero era Vigo, dentro de Vigo. Nico, Taco. Último sitio de Pontevedra, da provincia. Último sitio. E haberá que moverse por aquí porque a ver que facemos por aquí. Letreiro, publicidade, propaganda,
Mira, propaganda recente, pero estos son das eleccións, creo que son das eleccións xerais, non? Non sei se aquí é unha foto de que? De cando? Do mes de xullo. Recente, vamos, de menos de un ano. Bueno, por aí hai pistas, non? Así que tenemos o Gondomar, a Estrada, Sanxenxo, Vigo. E este sitio. Teño que pensar tamén esta semana como facemos a última xornada, como dicíamos, vamos facer un número de partidas preciso, sabelo de antemán. Se son 5, xogamos 5. Se son máis nada, porque se o remate da Liga mellor facelo así. Un número de partidas fixo, establecido. Onde estábamos? Bueno, Mondariz, aparecía aí algo de Mondariz, así que estamos no concello de Mondariz, que hai Mondariz e Mondariz Balneario, que son dos concellos distintos. Este era Mondariz, nesta avenida do Val. Marcastes por aí Mondariz, na zona. Moi ben, pois Nico primeiro, Taco segundo. Aí, creo que foi nesta, porque Nico quedou máis cerca do lugar exacto. Moi ben, pois imos sumar os puntos, ben polos dous. Imos sumar os puntos de clasificación. Nico 20 puntos, máis os 3 que tiña son 23. E Taco 10 puntos, Taco 684 puntos. Moi ben, terminar o xogo. Aí temos victoria de Nico nesta partida. Imos o spinner. E imos ver onde nos leva a seguinte partida. Son as 9:10. Faremos 1 ou 2 partidas como moito antes do Battle Royale. Así que estamos aquí nas últimas da xornada. A ver, non para isto de moverse. Estacións galegas de ferrocarril. Estacións de ferrocarril. Bueno, aquí casi sempre aparece o nome na estación, así que eso axuda bastante. Compartimos pestana, cambiamos mapa. Este é un dos mapas que a veces me dan un pouco de traballo. Estacións. Por estacións non creo que haxa moitos. Estacións estamos con isto. Ferrocarril. Xa digo, hai mapas que non sei por qué. Estacións galegas. Vou poñer galegas. E saen as villas galegas. Pois non aparece eso. Aí. Vamos a buscar no meu. Xa digo, non sei moi ben por qué. Hai algúns que buscando polo nome, que non ten máis misterio. E non sei por que non aparecen de entrada. Bueno, que teño tantos que xa me podo volver todo eu. Debería ser máis fácil. Tamén podo poñerse en favoritos, pero ao final poño favoritos ou poño todos. Aquí está. Aí temos, vale. Vale, sí, atopámoslo aí. Estacións de ferrocarril galegas. Como digo, moitas veces vai aparecer o letreiro. Despois, claro, sabendo en que sitio está ese lugar. Vamos aí. Iniciamos xogo. Estacións. Ollo, que hai estacións desta vía estreita e estacións, as estacións grandes de Galicia e as estacións pequenas, diríamos. Aquí temos Teixeiro, Adif, Café Castroverde, Café Bar, Estación de Teixeiro. Onde está a estación de Teixeiro? Teixeiro, máis coñecido por outro establecemento, por outro edificio, non? Que non é unha estación, pero tamén ten estación. Ampefi regresou aí para marcar o sitio. Xa saiu algunha vez máis esta. Aquí temos esa estación, pero pasa que está máis que pechada, Bueno, entrase tamén por aquí, así que, bueno. Chegaches a tempo, sí, chegaches a tempo desta partida, que non sei se será a última, quizás sí, antes do Battle Royale.
Imagínome que sí. Seguramente faremos esta partida e facemos o battle. Teixeiro, aquí temos Teixeiro, dicía famoso, bueno, está famoso, a ver, cerca de Teixeiro, por aquí está un dos cárceres galegos importantes, Teixeiro, Alhama, deben ser o Pereiro, Ourense, como deben ser as prisións máis grandes que hai en Galicia, non? Teixeiro, estación de tren de Teixeiro. Moi ben, aí atopastes aí o sitio. Hai esta praza que fai así como un triángulo, non? A praza da estación. Deputación Provincial, estación de tren de Teixeiro. Vale, Ampefi, Taco, Nico. Nico foi un pouco máis longe. Nico marcou, onde foi Nico? Foi a Coruña. Marcou nas aforas da Coruña. A ver esta estación, outra estación. Bueno, outra vez que temos esa sorte destes letreiros. Estes letreiros estandarizados de Adif. Pontecesures. Pontecesures. Café hai que pon concerto. Pontecesures tamén o temos comentado unha vez, non? Nesta zona tamén coñecido por ser un lugar así tamén como de ambiente de nocturno, de discotecas e demais. Non sei últimamente se sigue sendo así, pero durante un tempo sí. Eses típicos sitios que hai nas comarcas, non? Que ao final atraen o público nocturno. En esta zona, Pontecesures é un deses sitios. Igual que Boiro, no Barbanza. E en cada comarca hai un sitio así. Que dice por aí, Taco? Aquí viña a miña avó coa súa nai vender platos nos anos 40 e 50. Na anterior, supoño. No de Teixeiro sería. Mírate, curioso. Interesante. Moi ben, pois a ver, estación de Pontecesures. Aquí a temos moi cerquiña de Padrón, cerquiña tamén de Vilagarcía, por eso témolo aquí cerca. Vilagarcía está aí, Pontecesures aí. Xusto no límite da provincia de Pontevedra coa de Coruña. Aí está a estación de Pontecesures. Na de Teixeiro, dicía eso de antes, sí. Moi ben, Taco. Moi ben, pois terceira estación. Terceira estación. Vale, esta non é tan coñecido o sitio, creo. Baamonde, pon aí, pero non é como Pontecesures. Vaya casas hai por aquí en ruínas, Baamonde. Lugo a Coruña, pon por aí. Farmacia, tamén outra farmacia podemos poner aquí. Farmacia Cruz del Camino. E apais tengo o logo, é unha cuncha de vieira coa cruz verde das farmacias. Estación hai, non sei, o que non sei se haberá tren. Pero estación hai. Vamos onde me coincide, onde comeza a famosa autovía. Comeza a autovía a 6, aí. Claro, sí, agora que o dis, non? Empeza aí a autovía. Vale. E a estación, xa digo, estación hai, pero non sei como... Non sei moi ben, agora, quedame un poquinho longe. Nunca foi unha Bamonde a coller o tren, Pero non creo que pasara nunca en tren por aquí. Aí está, estades os tres aí situados, non? A 8, bueno, si a 8, que vayas a Asturias. Vale, sí, a 6 é a Coruña. A Coruña hasta Benavente, hasta Madrid. A famosa autoestrada que cando ven a néboa, pois hai que... Sí, tens razón, claro, aquí va Monde. Sí, bueno, pasar por aquí, sí. Porque ir a Asturias desde Vilagarcía, ir aquí, Guitiriz, coller Vilalba, a Asturias e a Euskadi. Ainda fun a Euskadi fai 3 anos en coche e fun por aquí, claro. Colles por aí a P9, a 6, a 8 e despois todo por a cornisa cantábrica ata chegar a Bilbao e San Sebastián. Moi ben, a Ampefi leva aí 3-5K seguidos, 15.000, Taco, Nico, quedan 2 sitios. Dous sitios máis, 2 estacións máis.
Vale. Outra estación. Aí temos o sitio. E creo que nesta parte de Galiza hai outras estacións que tamén teñen un pouco o mesmo aspecto. A parte da estación, que o edificio é moi semellante, depois estas casas con estas parras, creo que tamén indican zona. Indican tamén a zona, non? Estas, non sei, son parras ou parecen, por lo menos, ese aspecto de... A mellor son outras plantas, non? Pero ten este estilo. Estou pensando en outra estación que creo que é exactamente igual que esta, incluso a estrada que vai esa desde a vila. Vale, aí temos tamén algo de baixo, aí ao sur. Ti vas a Sison cada 2 semanas. Bueno, entón, coñecerás aí o Fiouco, coñécelo, entón. Se vas a Sison cada 2 semanas, pois ainda faz kilómetros, entón. Se vas desde Vigo cada 2 semanas a Sison, están agora en Sison vendo o partido contra o Español, non? Están sufrindo. Pois se xogan contra o Oviedo a final do ascenso. Estamos aquí en Filgueira, Río Miño, tamén podía valer para o mapa do Río Miño. Filgueira aquí, que isto é Crecente ou a Cañiza, ou por aquí, non? Crecente, a Cañiza, Crecente aquí. Sí, Cortegada na parte de Ourense. Pero isto está do lado de Pontevedra, claro. De feito, por onde vai o tren. O tren Vigo-Ourense, que teño ido algunha vez, é un tren eterno. Vigo-Ourense non sei cantas horas eran, e non sei cantas son hoxe en día, pero teño feito eso en 3 horas, a mellor, ou 2 horas e pico. Unha cousa que parece increíble, pero non minto, Vigo-Ourense, aventura. Moi ben, taco en cabeza, porque marcou aí cerquiña da... Non, bueno, aí foi Nico, que atopastes aí a estación de Filgueira. Marcastes aí. Foiseme. Así que taco primeiro, Ampefi, Nico, nesa orde. Está ahora a igualada. Queda unha. Taco aproveitou aí a opción para ponerse de primeiro na estación de Filgueira. E agora temos esta outra estación, máis ben estación en un apeadeiro. Xa temos aí o de Febe. Así que o nome de estación quizás quedalle un poquinho grande. Pero imos aceptar apeadeiro como estación. Bueno, o este apeadeiro dá servizo a todas estas casas, tampouco que non son poucas casas, Xa digo, non sei cales son as frecuencias de tren de por aquí, sei as que me quedan próximas. As que collo eu unha vez o tren de Vilagarcía Vigo, Vilagarcía Coruña, Vilagarcía Santiago unha vez. Últimamente moito Vilagarcía Vigo, que é moi cómodo, claro. Para ir a Balaídos pois non é moi cómodo, porque desde o centro hasta o campo pois ainda hai que andar, pero bueno, tampouco podes pedir todo, non? Chegas aí a Urzaiz e despois a buscar a vida para chegar ao estadio. A ver que sitio é, porque aquí sí que non temos letrero de localidade. Temos Costa. Estamos no Vicedo. O Vicedo. Ampefi atopou aí o sitio o Vicedo. Así que ese apeadeiro do Vicedo, liña de Febe, esa liña máis estreita que hai polo norte. E fostes máis a Ortigueira, Taco e Nico, onde marcou Nico, máis o sur. Así que Ampefi, ao final gaña a partida, Ampefi suma eses 20 puntos de Ampefi, 1462. 10 puntos para Taco, 694, e 5 puntos para Nico, que fai 28. Que lle por aquí tamén a Taco. Eu outro día ia coller o tren de Oburgo para Perlío, en Fene, pero cruzouse outro tren que viña de Ferrol para Coruña e non me atreví a cruzar as vías. E perdín o tren, anda. Ostras, cruzouse outro tren, non me atreví a cruzar as vías. Ostras, que bueno, non me extraña. Cruzar as vías do tren é perigosísimo, ademais, porque do outro lado, claro, van pasando un tren
Claro, coñeces entón como funcionan un pouco as liñas aí. Acabo de dar conta agora que os xoves me cago en Pablo. Nada, estamos a moitas cousas, Pablo. Aparte pasaron 2 semanas e claro, 2 semanas nestas alturas de curso xa non estamos como para moitas historias, non? Eu acordeime eu e xa bastante bastante foi. Pero Ampefi acordouse, Taco acordouse tamén, e Celta opinón que ele tamén se acordou. Chegas para o Battle. A mellor podes agora xuntar toda a túa enerxía no Battle Royale. Que imos preparar. Preguntamos por ti ao principio. Onde andará Pablo? Nico pon aí cara. Iso que eu teño anotado no MB, pero fuime quedar sin batería en mal momento, vaya. Pois, sí, porque aí ademais, según comentaba antes, na última xornada non sei se pode participar, así que non me pode dar rabia, pero a mellor podías ter recortado distancia e achegarte a Ampefi. Pero, bueno, aínda así, hoxe tamén sumou moitos puntos, como fai habitualmente, e non sei como será a cousa ao final, pero, bueno, foi así. Preparamos o Battle Royale. Mapa de sempre toda Galiza, como sabedes, mapa de toda Galiza, aquí o temos, cambiamos o modo Battle Royale distancia, convidamos a quen queira xogar. Vale, acabouse a música, bueno, mellor porque a música agora vai coincidir coa do Battle. Vale, pois como sempre, arrancamos aí o Battle Royale que o que rematamos unha nova xornada, penúltima, con eses 30 puntos para quen gañe, 15 para o segundo e 5 para o terceiro. Iniciamos xogo, arrancamos. E como sempre na primeira, xa sabedes, insisto, repito para que ninguén se leve a engano, na primeira tanto ten onde marquedes porque elimino eu, así que se queredes darlle onde que irades, eso sí, dadelle algún sitio, senón quedades tamén eliminados, igual que eu. Bueno, estamos aí varios, pero xa non estamos xogando, creo que certa opinión que ele xa non está, el UDTA tampouco está. Estades Ampefi, Taco e Nico, polo que eu penso. Nico xa marcou, así que xa está. Podedes usala como entrenamento, se queredes, como quecemento. A mellor Pablo falle falta aí un quecer o mando, quecer as mans. Entidade local menor de Queimadelos. Mira, falando de quecer, Queimadelos. Estou vendo isto moitas veces, parece que temos que está patrocinado. Hai concellos que parece que patrocinan os directos. Deste concello patrocinado de hoxe. De tantas veces que saiu. Vale, ben, era Mondariz. Parecía algo de Mondariz por aí, verdad? De Mondariz, Queimadelos. A fito aparece aí, entidade local menor de Queimadelos. Bueno, dinlle aquí observar, a ver. Vos na seguinte. Dinlle a continuar en lugar de darlle a observar. Ampefi, Taco, Nico. Agora sí que tedes que xogar acertar, agora xa non vale fallar. Battle Royale de distancia, lembrade. Como sempre, que marque máis lonxe do sitio, pois queda eliminado. Como só quedades 3, ao final os 3 podes levar puntos, pero non é o mesmo levar 30, 15 ou 5. E lembrade que estamos xogando con mapa de toda Galiza, así que pode sair calquera sitio dentro do territorio da Comunidade Autónoma Galega.
Pefi se marcou, Nico tamén, Taco quítalle o sitio a Nico, Nico intentando entrar outra vez e ata o último segundo Nico quedou eliminado esta vez, pasaron á final a Pefi e Taco, así que Nico son os 5 puntos a Nico, 33 puntos ten Nico despois da xornada de hoxe. A final entre os eucaliptos e os fentos, unha pista de terra e pode pasar calquera cousa, pode gañar Ampefe, pode gañar Taco. Ampefe se marca, utiliza o seu primeiro intento. Taco ainda conserva os 3. Segundos, Ampefe por si acaso volve a facer outra. Taco. Bueno, impresionante o que pasou ao final. Taco na última milésima de segundo marcou máis próximo. Estábamos aquí, o Pino, está aquí no leste Castrofeito, ¿no? Aldeo do famoso entrenador de fútbol, Fernando Vázquez. Entre Santiago e Arzúa, Pedrouzo por aí, grandísimo aí no último momento, non daba para decir Taco non lle dá, pero na última foi capaz aí de darlle, así que 30 puntos para Taco. Moi ben, 724 puntos Taco e 15 para Ampefe, 1477, eso é. Os 15 para Ampefe e os 30 para Taco. Sí, bueno, sorte. Estabades aí, tanto Ampefe como a Taco, no sitio preciso non estabades a certa distancia, pero bueno, aí hai unha certa diferencia. Claro, con que sexa 1 metro de diferenza, neste caso, xa gañarías. Así que, moi ben. Moi ben. E como sempre, pois nada, que dicíamos, queda unha xornada nada máis, que é a que faremos o próximo xoves, a esta hora, entre as 8 e as 9:30, xoves día 20. Coincide tamén aí co fútbol, xoga España ás 9, pero bueno, tanto nos tampouco nos cambia moito a vida. Tampouco isto, pero bueno. Entón quedamos para ese día, 20 de xuño, de 8 a 9:30, a última xornada da Liga. Rematamos xornada 21, 20 de xuño, 8. Estaremos por aquí outra vez, preparando seguramente tamén un mapa novo para facer, como sempre, estreamos un mapa e facemos a nosa rutina habitual. E despois, cando rematemos, pois, bueno, un pouco de despedida e mirar quen leva os premios, organizar un pouco a entrega dos premios. Así, ese vai ser o plan da próxima semana. De acordo? Como sempre, coidarse moito. Grazas por vir. Boa fin de semana e vémonos o próximo xoves ás 8 da tarde. Andamos por aquí. Veña, vémonos, chao, coidarse. Viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan pro carallo os ladróns da nosa terra.
pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela. Para peixe fresco Vigo, para choco Redondela.